O deporte noiés está de noraboa. Esta pasada fin de semana o deportista local Caetano Horta, remeiro do Club de Mar de Noia, conseguiu a súa clasificación para os Xogos Olímpicos de Tokio. O noiés participará na modalidade de doble scull lixeiro, formando parella co catalán Manel Balastegui. A dupla española conseguía a vitoria na final B do Campeonato de Europa Absoluto, disputado na localidade italiana de Varese. Para clasificarse só lles valía rematar entre os dous primeiros botes. Trátase dunha cita histórica para o deporte noiés, que por primeira vez na súa historia terá un deportista local disputando uns Xogos Olímpicos. A traxectoria de Caetano Horta estes anos foi impresionante, cun palmarés brillante en categorías inferiores, onde é o vixente campeón europeo en idade xuvenil. A pesar da súa xuventude, apenas 18 anos recén cumpridos, o deportista noiés quédalle un futuro prometedor neste deporte. E quen sabe, o mellor volve con medalla de Tokio. Por falta de traballo e esforzo, seguro que non será.